E entón, pois pensei que o millor era facer alguna cousa así divertida para reír un pouco. E que... De chorar nada, por Dios. Nada. E que millor que contarse un conto. Senta. Bueno. Vamos todos a contar. A Carrapuchiña Vermella. Ai, meu Deus. Había unha vez unha rapariga que se chamaba María Mercedes Magdalena Sofía. Ímola chamar Chis, se vos parece ben. Cando naceu, a súa nai fíxolle unha carrapuchiña vermella para acochala con moito amor, e o seu pai fíxolle un cabaliño para que trotara polo mundo. E sei que a lección aprendeu moi ben, trotou polo mundo, de illa en illa, de continente en continente, pero nos estamos adiantando e o conto debe continuar. Un día, caminando polo bosque, coa súa carrapuchiña vermella, ella a visitar a súa avoa que vivía en Pontevedra. E como é moi despistada, hoxe estaría diagnosticada de TDAH, tropezou con un lobo que lle dixo: "Es unha nena, tens que terme medo". Ela tardou en entender a mensaxe por iso do TDAH. Estaba máis atenta a unha borboleta que pasaba por ali. Pero pouco a pouco foi pensando, por iso é filósofa, porque pensa. E chegou a unha conclusión. Será verdade isto que di o lobo? Cabida que mirou unha caverna onde estaba un gicho con cara de listo que dixo chamarse Platón. Chis preguntoulle: será certo eso que di o lobo que teño que terlle medo? Pero este Platón contoulle tantas cousas, e escribiu un libro. Pero a verdade é que o que ela lle fora a preguntar non lle terminou de relatar. Así que ao cabo atopou unha rapaza que dixo chamarse Hipatia de Alejandría, e Chis preguntoulle: que tiñas medo do lobo? Arre, carallo, eu paso o día mirando as estrelas e non teño tempo desas palabras. Chis estaba ainda moi confusa cando viu ao lonxe a unha muller moi fachetosa. Dixo chamarse Simón de Beauvoir. Tiñas medo ao lobo? Preguntoulle. Si, tiña, así que busquei unhas camaradas para quitar o medo. Chameinas a Simonas. Somos guerreiras de pensamento e acción, e agora o lobo témonos a nós. Non vexas como a rodea. Cando Chis chegou a casa da súa avoa, chamou á porta e unha voceciña mandou-na pasar. A porta estaba aberta e na cama a súa avoa esperaba por ela. Avoiña, estás maliña? Que é o que che pasa? Ai, Chisiña, estou fatal. Achégate que te vexa ben. Que é o que me traes? Traio barquillos. Atopei a vendedora polo camiño e non me pude resistir. Que eres? Ai, non, Chisiña, estou moi mala da barriga. Pero ti come. Espera, boa, vou quitar a carrapuchiña e vou a poñer a bata. E prepároche unha erva lisa. Importache que te poña un pouco de xenxibre? E que era unha rapaza moi moderna. Mentras Chis estaba a preparar a tisana, o lobo entrou pola fiestra e achegouse á cama da boa para asustala. Cando Chis vio o lobo, deixou a bandexa na mesiña e díxolle: estaba agardando por ti. Levo un bocacho pensando sobre o que me dixeches e non entendo nada. Por que teño que ter medo de ti? Porque son feo, forte e moi malo. Agora o entendo. Ti és unha vítima da sociedade patriarcal que reprime o teu auténtico ser e obrigache a exercer unha masculinidade violenta que te fai desgraciado. Sabes o que creo eu? Que en realidade ti tes máis medo de min e eu non che vou a facer ningún mal. Ben, senta connosco e toma unha erva lisa con xenxibre que che vai a facer moito ben. O lobo non soupo que dicir. Mirou como Chis e a súa avoa se trataban con afecto e probou a erva lisa con xenxibre e sentoulle realmente moi ben. Dende ese día, o lobo deixou de ter medo e reúnese a tomar erva lisa con xenxibre con Chis, con outras e outros nun sitio que se chama Comando, e sei que a beberase ten algo de feiticeiro, o eso din as boas linguas. Vamos a escoitalas.
A ver se a tecnoloxía funciona.